Moi boas tardes, que tal, como estades? Benvidas e benvidos a Moito que Sachar. Claro que sí, benvidas e benvidos todos a este programa, a esta gala especial do Día dos Medios en Galego 2021. Claro que sí, benvidas e benvidos todos a Casa Museo Rosalía de Castro. Bueno, a ver, un momentillo. Ides estar así toda a tarde ou deixadme, non sei, acabar polo menos un par de frases, xuntar dúas frases seguidas e xa está. Eu tampouco teño moita ansia de falar, pero, bueno, polo menos deixade... Entendo que o músico ten ansia de tocar, levamos un ano complicado e queredes leria, pero, bueno, xa aproveito que teñen esta gana de tocar para presentalos. Por favor, un forte aplauso virtual aos que estades nas vosas casas, aos que estades por aquí cerca. Forte aplauso para Iván Barreiro na guitarra, Carlos Arévaro na batería e Alejandro Casquero aos teclados. Un forte aplauso para eles, claro que sí. Bueno, rapaces, que tal? Ben, non? Moi ben. Moi ben, grazas por vir. Onde hai festa, onde hai gala, hai música, non? Vos tiñedes que estar aquí. O que pasa é que, bueno, é complicado así memorizar os tres nomes para... Recoméndovos para cando vaiades a actuar por aí, pensar un nome, non? Hoxe, xa que estamos aquí, podíamos, non sei, Cantares Galegos, que tal? Non cantamos. Non cantades? É igual, follas novas, entonces. Xa está, non pasa nada. É igual. Grazas a eles amenizaránnos un pouco a tarde. Moitísimas grazas por estar aquí con nós. Grazas a todos vós que estades aí. Bueno, este é o primeiro, digamos, a primeira retransmisión vía streaming de Amega, que xa empeza mal. Xa empeza mal. O sea, estamos celebrando os medios en galego e utilizamos vía streaming. Streaming, que palabra é esa? Non lle oía a miña avó decir streaming para nada. Ela o único máis parecido a streaming era estraba ao cortello. Aquí estamos estrando un pouquiño de información. Streaming, eu busquei onte, informeime un pouquiño, en galego viría a ser fluxo de información multimedia. O que pasa é que, claro, o galego é o que ten. Se pode dicir 4 palabras, non vai dicir unha. Claro, os ingleses queren chegar antes. Streaming, nós... Fluxo de información multimedia. Somos así, temos esa forma de comunicarnos. Un galego, cando vai ao hospital ver a outro, non lle pregunta que tal. No. Dille, sabes quen está morrendo tamén? Somos así, temos esa forma, esa volta de tal. Pero, bueno, estamos así un pouco no mundo ocupando o noso espazo, non? E vos, no vosso mundo, na vosa, digamos, salón, no voso cuarto, estaredes vendo isto a través das redes e poderedes comunicarvos, non? Poderedes comunicarvos despois. Pero antes, isto podedelo seguir nas redes de Amega, no seu YouTube, na súa canle de YouTube, Asociación de Medios en Galego, en @medios en galego no Facebook e en twitch.tv na canle de Amega Oficial. Para quen non o poida ver, porque tamén os galegos somos moi amigos desto, vale? Non podemos ver o luar o viernes, tranquilos que non lo repiten o domingo,
Vale, pois isto é igual, non o podemos ver hoxe, pero ídelo poder ver mañán en Nós Televisión. E, que non queira escoitar na radio, poderá facelo o luns ás 6 da tarde nas radios municipais de Radiofusión. E máis, despois, como tamén os galegos seguimos tendo varias velocidades, en Tele20 Chantada podédelo ver nos vindeiros días. Chantada non é que sean ni máis ni menos, pero, bueno, dan tamén esa posibilidade para velo moito máis adiante. E nada, queremos contar coa vosa colaboración, porque aquí xa sabedes, aquí traballamos todos, pero cobro euro máis. Isto é así, Galicia, non? Bueno, aos feitos me remito. Queremos que colaboredes todos, que participedes cas vosas preguntas, as vosas aportacións, os vosos comentarios a través das redes, claro, como non podía ser de outra maneira. Que pasa? Que tendes que utilizar estes dous cancelos. Día dos Medios en galego é moito que sachar. Vale? Día dos Medios en galego, moito que sachar. E aí compartides un pouquiño todo o que vos apeteza e o que non vos apeteza tamén. Os malos comentarios xa miraremos se os metemos, se non. Bueno, o que vos apeteza comentarnos, facédelo a través destas dúas canles. Por que se celebra o Día dos Medios en galego? Bueno, en primeiro lugar, porque os hai. Porque os hai, eso é o que hai que celebrar, non? Que haxa medios en galego. Que haxa xornais, radios, televisións, que emitan en galego. É fundamental. Son as canles principais polas que un idioma pode chegar dunha persoa a outra, como transmitir a nosa cultura. Nós, como diría Castelao, nós somos galegos por obra e gracia do idioma. Entón, gracias a estes medios podemos vivir, podemos ser galegos. O día 7 de febreiro de hai, non sei, moitísimos anos, 1876, nacía o tío Marcos da Portela, a primeira publicación íntegramente en galego. Saiu á luz o día 7 de febreiro, conseguiu vender 4.000 exemplares, cando máis do 60% da poboación galega era analfabeta. Fixo, ademais, utilizando a ironía e o humor, conectando coas preocupacións dos sectores máis desfavorecidos da sociedade. O seu director, durante case toda a súa vida, foi Valentín Lamas Carvajal, ademais de articulista, ourensán, e foi aí onde naceu a revista, e grazas a ela, hoxe en día estamos celebrando este día. Desde o ano 2018 celébrase este Día dos Medios en galego por iniciativa de Amega, a Asociación de Medios en Galego, ano no que, en 2018, no que o Parlamento galego aprobou, recoñeceu a data nunha declaración institucional suscrita por todos os grupos. Daquela eran 50 as cabeceiras que utilizaban o noso idioma, hoxe son preto de 150 medios, grandes e pequenos medios que empregan a nosa lingua. Neste 2021, esta pandemia que supoño que algúns saberedes que tivemos este ano pasado, estame dicindo que levo a máscara, o pinganillo é por algo, vou na jardar porque queda fea, pero, bueno, así xa ven ao pelo que neste 2021 non poidemos celebrar o Día dos Medios en galego, o día que lle tocaba, que era o 7 de febreiro. Así que dixemos, cando podemos facer, porque total ímolo facer por fluxo de información multimedia, por streaming, puxamos o 20 de marzo. Un fin de semana como outro calquera, onte foi Día do Pai, hoxe é o Día dos Medios en galego, así que aquí estamos. E nada, ímolo celebrar como se merece, con música, con invitados, con vídeos, con propostas de varias formas, aquí, neste lugar que non podía ser outro, a Casa Museo de Rosalía. Eles deberon de coller ponte tamén, porque aquí non hai ninguén, non está nin Rosalía, nin Murguía, nin os fillos, deberon de estar de ponte, deixaron encargado a Anxo Angueira, que é un pouco o que leva todo o tema. Como naceu o galego? Como naceu o galego? Vos como pensades que naceu o galego? Como naceu? Como naceu Galicia? Galicia naceu hai moito tempo, moitos séculos, un señor chamado Breogán, que despois tamén fundou un equipo de baloncesto en Lugo, fundou así máis cousas. Breogán era un tipo que vivía lá no norte de Europa, indoeuropeo, por alá, aquela zona, a zona de... Cristo bendito conocía aquela zona nada máis. Entón, Breogán estivo unha temporada traballando en Exipto, nas pirámides de Exipto. El traballou, era capataz de obra, estuvo traballando nas pirámides de Exipto,
non sei, así unha temporadiña, e, claro, el chegou ali, viu toda aquela área, e dixo, el me cago en tal, cando traen o cemento, e, claro, empezaron a crear, e crearon as pirámides de Exipto, e, bueno, nunha destas permisos de traballo que daban, dixeronlle, bueno, tendes un mes para descansar. Entón, el volveu para a casa, volvía para a casa, e claro, 4 semanas, non? Porque Breogán foi o primeiro galego que asistiu, e o galego non lle gusta coller un mes de vacacións. O galego prefire decir 4 semanas que parece que é máis, non? Cando viñan os suizos do Suiza, di, canto traes? 4 semanas. Entón, el, volvendo de Exipto para arriba, pasou por aquí, polo que agora é Galicia. Entón, nese momento, el viu, Dios, que sitio máis bonito. Non, que costas máis chulas para entrar cas planeadoras, que montes máis preciosos para montar aquí eólicos. Entón, claro, hasta daquela non existía Galicia e non existía o galego. Entón, el foi o que inventou o galego. E a primeira palabra que dixo Breogán, cando viu isto, cando viu Galicia, dixo, hostia. E aí foi o momento no que naceu o galego, non? Naceu o galego, naceu Galicia, el viu todo isto, era precioso, entón creou Galicia en 7 días. Non, como todos os deuses, é algo que teñen os deuses no seu epígrafe de autónomos, teñen fundar países en 7 días. O primeiro día fundou a terra, pero el chamoulle a parcelaria. O segundo día o martes creou a auga. O mércores parecíalle pouca auga e creou outra pouca, pero que viña de arriba, do ceo, a chuvia, aí puido estar quieto. O xoves creou os callos, se non vai a Santiago, los jueves callos. O venres creou o luar. O sábado creou a comida galega por excelencia, churrasco, pulpo e tarta helada. E o domingo, como xa non sabía que máis crear, dixo el, que fago? Estou quieto, non? Aí o domingo creou a repetición de luar. E, bueno, foi así como naceu Galicia, quedou bonita, a verdade é que naceu, o que pasa é que estaba el só, ali non había ninguén, Galicia, claro, quen iba a ver? Asturianos por un lado, zamoranos polo outro, portugueses abaixo, quen se mete aí? É difícil, non é fácil. Entón, ele dixo, necesito un reclamo para que veña xente. Entón, claro, hoxendía, un reclamo para que veña xente é poñer nun cartel París de Noia, panorama. Entón, énchese eso todo. Pero, claro, daquela non existían. Entón, el que reclamo puxo? O galego, de que é moi amigo? De que é moi amigo o galego? De construcións pseudo-legais ou ilegais. Custalle moito construir a menos de 50 metros ao nivel do mar. Entón, el, coa mesma, chantou a Torre de Hércules na Coruña. Empezouse a encher aquilo de xente, pero, bueno, suecos, islandeses, uns que debían de ser, chamábanse Martín Safadesa, aquí apareceu, como se chaman, uns que fixeron 1000 castros, que despois deron a volta ao nombre e chamáronse Castromil. Bueno, aquí apareceu de todo, apareceu un tipo que viña rodeado de gaviotas, viña dicindo, he dicho que no, he dicho que no. Bueno, acordado, como se chama, o que montou a tienda esta de roupa, Amancio Ortega, Zara, bueno, puxolle o nombre de Zara porque Zara é a filla. Ele era Zarabeto, paza para casa, Zara, onde vas? E puzo o nombre da filla. Pasa que, daquela había un Zara na máis, Zara así genérico, pero despois convertiuse, o tipo, claro, o tipo despois de tal, dixo aquí hai que diversificar, non? Entón, diversificou e puxo Zara normal, Zara muller e Zara, Zara muller, Zara Kids e Zara home. Claro, pos galegos. Entón, claro, ti eras galego, entrabas en Zara home e atendilla chunha tipa, hola, buenas tardes. Como que buenas tardes? Este é Zara home, falarame galego. Non, este é Zara home. Non, pois na porta é pon Zara home. Serei galego, pero non son gilipollas. A confusión dos idiomas non axudou nada. Pero, bueno, así foi como naceu Galicia. Quedou bonita, chantamos unha catedral en Santiago, unha catedral está sin recebar, pero, bueno, cando entren cartos de Europa, cuidado, aí vai haber de todo. E así foi como naceu o galego. O galego foi tomando forma, foi diversificándose, despois empezou a vir a televisión. Acordados da televisión de Galicia, ano 1985-86, día 25 de xullo, primeira emisión, 3 da tarde, primeiro telexornal. Boas tardes, benvidos á Radio Televisión de Galicia. Nembargantes, a xente non entendía. A xente non entendía ese falar. Claro, despois xa veu Xinchán, cuiño, piraliña, pero claro, porque os galegos temos esa ansia de non querer valorar o noso. Non ti vas a un supermercado e son a caixeira, pili caja 4,
Como Pili Caja 4, home, por favor. Aparte, miras pa tipa e conócela, porque a conoces. E di, pero aquela é Verónica, aquela viña comigo á escola. Aquela tiña vacas na casa e non lle dicía Morena o rejové. Non, joder, por favor. Claro, Pili, caixa 4, por favor, que é moita hora. E, bueno, así foi como naceu o galego e hoxe queremos celebralo con moitas máis cousas, non? Bueno, vamos xa un pouquiño apuratiños de tempo, así que vamos empezar este programa cun vídeo da persoa, un pouco do xefe de todo isto, da Casa Museo Rosalía. Vamos facer un programa, non sei, rapidiño, non? Eu xa estou falando demais, rapidiño, con entrevistas, con música, e, sobre todo, poñendo en valor, honrando a figura do noso idioma, do galego e dos nosos medios. Quedades un pouquiño agora coa nosa banda e despois poñemos o vídeo. Recordade, hai moito que sachar. Moi bo día e benvidas á Casa de Rosalía para celebrar este Día dos Medios en galego. Esta casa é unha casa de todos, así que está aberta a todo o mundo que queira chegarse a ela, pero especialmente a aquelas persoas preocupadas polo futuro da nosa lingua. Esta casa vai indisolublemente unida ao futuro da lingua galega. Así que os medios son algo realmente estratégico para ese futuro e o que vos desexo é que os celebredes con alegría, tamén con esperanza. No tempo de Rosalía apenas había un medio en galego ao final da súa vida, o tío Marcos da Portela. Hoxe hai máis, pero aínda que a situación mellorou, ten desde logo moitísimo que mellorar. Así que feliz Día dos Medios en galego e longa vida ao noso idioma e eses medios. Pois aquí estaba o xefe, o encargado de ter todo isto en tan bo estado de forma, Anxo Angueira. Moitísimas grazas, Anxo, moitísimas grazas á Fundación por convidarnos a facer este programa aquí. Para nós unha honra, como tamén é unha honra ter ao noso primeiro convidado, unha persoa que, bueno, é dos encargados de que o galego teña o sitio que ten que ter, de traballar, de facer que nós cada día melloremos e falemos máis en galego. Quero que recibamos con música primeiro, despois cun forte aplauso virtual, a Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística. Aplaudimos, non? Claro, vamos ver, somos poucos, pero ruidos. Que maravilla, sí, señor. Que tal? Pois moi ben, Fede, moi ben aquí na Casa Museo de Rosalía de Castro, un día como hoxe festexando os medios en galego, imagínate, poucas cousas mellores que estas habría. A verdade é que sí, a verdade é que séntese un ben aquí na Casa de Rosalía. Ti espero que te sintas ben, cómodo, ben recibido, para celebrar o día que celebramos, porque é un día importante. É un día moi importante, é necesario, porque é unha forma de visibilizar que os medios en galego e que o galego pois vale ao pé de calquera outra lingua para estar informados e para que nos transmitan pois ese gran volume de noticias que cada día parece que hai máis ou que temos máis, non? Pero eu creo que é unha das asignaturas pendentes aínda da lingua galega, porque a pesar de haber tantos anos que o tío Marcos da Portela saiu ao prelo, pois aínda hoxe, evidentemente, a grande industria editorial informativa pois ten moitísimo peso e que o galego se faga un sitio que colla unha parcela nesa gran concentración parcelaria das linguas, pois é moi importante. Unha curiosidade ou varias curiosidades e tal, eu son amigo así de remexera, de buscar así información, non? Porque as cousas hai que preparalas, dixo Donald Trump. Entón, eu estive buscando, non? Ti ou fuches
presidente do Recreo Cultural da Estrada, secretario da Fundación Castelao e da Fundación Cultural da Estrada, membro do Padroado de Fundación Neira Vilas, membro da Comisión de Seguimento do Centro de Documentación Sociolingüística do Consello da Cultura. Temos Cadrado por aí. Membro de tal, membro de cual. Que faz no teu tempo libre? Pois gústame moito ler, gústame moito andar polo monte. Esta tempada estou practicando bastante, eu creo que como todos os galegos e as galegas. Gústame sobre todo, pois iso, estar no medio rural, que é de onde procedo, e o tempo para estar con amigos, coa familia. Sou unha persoa que necesita moito de socializar, de estar con xente. Así que che gusta andar polo monte, és como a mí. Eu, aparte, cando buscas ideas, queres... a veces, para sacar unhas, pero que che veñan outras, eu sou moito de andar, vou ao monte tamén, e cando andas polo monte, que ideas che veñan á cabeza, ou que pensas ti que todo o que se leva feito, pero todo o que queda por facer con respecto ao galego? Pois queda moitísimo. Queda moito. O galego é unha lingua que agora chamamos das linguas medias. As linguas medias son aquelas linguas que pasan do millón de falantes para arriba, non? Nos di a UNESCO. Evidentemente estamos nunha lingua galega nova, por decirlo de algún xeito, porque estamos ante unha Galicia nova, unha sociedade que mudou moitísimo nos últimos 60, 70 anos, e o idioma que fala, o idioma que sigue sendo maioritario, hai que ter en conta sempre este dato, somos a única lingua cooficial, a parte do castelán, evidentemente, a única lingua cooficial no Estado español que é maioritaria, é dicir, o galego sigue sendo maioritario en Galicia. Isto é un logro moi importante da sociedade galega no seu conxunto, pero isto hai que afianzalo e hai que colocala pois nos novos tempos e nos novos medios. E aí os medios de comunicación teñen un labor importantísimo, porque tamén os medios cambiaron, e seguramente tamén teñen que cambiar moito nun futuro próximo. A tecnoloxía, este lema de moito que sachar, non? Facíame reflexionar vindo para aquí, que agora tampouco non se sacha como antes. Sachar hai que sachar a terra, senón o millo non medraba. Pero non ves a xente sachando cada un ca súa sacha e co seu sombreiro de palla, verdad? Entón, temos que ter tecnoloxía, temos que ter os adiantos, estar na vanguarda de todas as cousas. E para iso os medios, isto hoxe que estamos facendo con este palabro do streaming, pois é unha mostra máis, non? Que quen ia contar con isto hai nada máis que 10 anos, que non é nada na historia dunha lingua. No, e agora que falas desto, vénseme un pouco pode quedar aquí sementado, que o recolla a Mega, ou quen queira, ou a propia Secretaría Xeral de Política Lingüística. Non, xa que hai moito que sachar, pois digamos o streaming en galego podía ser o rego, non? O rego. Pois sí. O rego polo que ir, polo que flúa, pois eso, toda a información, todo o galego, non? Digamos que en que leiras está desachando, por dicirlo así agora no voso departamento, na vosa secretaría? Pois mira, temos tres moi definidas para estes anos que van vir, e ainda que xa levamos traballando nelas. A primeira é a transmisión familiar, é algo importantísimo, traballar no seo das familias, porque moitas veces centrámonos, como é normal en todos os procesos de normalización lingüística de calquera lingua, pois primeiro foi o ámbito educativo, logo a cultura, que son ámbitos que máis ou menos hoxe en día están encamiñados, non están encarreirados. Pero hai unha parte fundamental que é a importancia da lingua materna, da lingua que temos na nosa familia, no noso entorno, nas nosas casas. En mentalizar as familias, que as familias galegas xa non son exactamente as mesmas tampouco que as familias de hai tantos anos, sobre todo as familias de ámbitos urbanos, das grandes cidades, que moitas delas, ao mellor xa non son galegofalantes, igual que non eran tampouco ao mellor dos tempos de Rosalía. Que pasa? Que hoxe son moitas máis que se concentraron nas grandes cidades. Por mentalizalos de que lle falen galego aos rapaces. Por menos que lle falen algún galego aos nenos e ás nenas, para que identifiquen ese galego que logo eles van aprender na escola, van aprender na súa etapa formativa, na súa vida académica, para que identifiquen unha lingua da casa. Logo tamén o galego no ámbito da xuventude. A xuventude, a mocidade, é unha etapa moi interesante no ciclo vital de calquera persoa, porque é a porta cara a madurez. E aí é cando establecemos a nosa lingua, cando nos podemos, hoxe en día, o 90% da xente en Galicia pode falar galego ou pode falar castelán, con maior ou menor fluidez, pero as bases están aí. E cando optamos por unha lingua ou por outra, é xusto aí, na época da nosa mocidade, dependendo onde vivamos, con quen nos relacionemos, cal sexa o noso ámbito de traballo, traballar aí. E despois, por último, xa o mundo das tecnoloxías. Vimos a que velocidade está indo isto. Temos que ser quen de colocar o galego pois no ámbito das grandes tendencias tecnolóxicas. Eu supoño que ao final é un tema moi familiar, non? Que os nenos se deixen influenciar por seus pais
que lles fala en galego, é que os pais se deixen influenciar polos nenos que lle ensinan as novas tecnologías. É un pouquinho algo recíproco. Bueno, pois nada, pouco máis. Simplemente quería comentarche, eu estou aí a ver se cambio, eu son Federico Pérez Rey, o Rey ainda o sigo tendo con Y, estou a ver se o cambio. Cando pasas de Valentín a Valentiño, temos que cambiarlos, Algún día desto paseino. Moitísimas grazas, Valentín, é un placer terte aquí e ata o ano que ven. Pois parabéns á Mega, que teñamos moitos máis días dos medios en galego, cada vez máis medios e cada vez máis días. Saúde. Saúde. Abre a mente. Teste que informar. Pandemia, restriccións, mocións de censura. Se escoita los medios de Madrid, saberá lo que ali pasa. Se escoita los medios galegos, coñecerá lo que che importa. E se é en galego, halo entender moito mellor. Hai moito que sachar, amigo. Hai moito que sachar. Sí, señor, menos mal que me dixeron antes aí fora de cámaras que era Marlon Brando, senón facías unha cara coñecida, a verdade é que sí. Pero ten toda a razón do mundo. Hai moito que sachar, amigos e amigas, hai moito que sachar. Alguén que leva sachando moito tempo e que lle queda moito por sachar, porque é unha das persoas que máis leva traballado a prol da nosa lingua, é a nosa seguinte convidada. Ela chamase María Muiño Filgueira e é deputada de Normalización Lingüística da Deputación da Coruña. Forte aplauso para a nosa banda. Teñen ganas de tocar. Vese que levamos un ano complicado. Temos ganas de salir, de festa, de música. Pero, bueno, é un gustazo poder volver a disfrutar dela. Como imos disfrutar agora de María Muiño. Que tal, María, como estás? Hola, moi ben. Sí? Sí, a verdade, un gusto estar aquí. Contenta de estar aquí. Como te sentes hoxe aquí no Día dos Medios en Galego? Pois síntome moi contenta de estar hoxe aquí, de que encontráramos así unha fórmula para poder celebrar efectivamente, como ben se dixo antes, pois a existencia de medios en galego pois tan necesarios para poder vivir dun xeito normal no que é o noso idioma, claro. Sí, efectivamente. Ao final, grazas ás redes tamén podemos estar hoxe aquí, porque senón entre restricción, perímetro, confinamento, xa un non sabe que, pero, bueno, grazas a toda esta tecnoloxía podemos estar hoxe aquí. Antes de empezar, outro día falaba así con as colegas, con uns amigos, falaballes deste evento, de que ia ser o presentador e de que te ia entrevistar a ti. Ela traballa na Deputación da Coruña, entonces dixe, que lle podo preguntar? Dixeronmeles, pregúntalle algo que todo o mundo leva querendo desexar hai moito tempo, que é saber para que valen as deputacións. Moi boa pregunta. Bueno, as deputacións ten moitos matices esta resposta e a verdade é que, bueno... Deixámolo para outro programa. Deixámolo para outro programa, sin profundizar, si queres falamos máis polo miúdo do que sería o meu traballo na Deputación. Efectivamente. En que sacha, digamos, a Deputación da Coruña, neste caso, o teu departamento de Lingüística, que facedes? Ben, primeiro de todo, pois entendo que asumir un grande reto que é o de contribuir con medidas e apoiando
a avanzar no escenario de vivir a normalización da nosa lingua e, de algún xeito, pois retribuir o seu estatus de idioma. Como o facemos? Bueno, pois, primeiro de todo, en colaboración e coordinación co resto de administracións locais, buscando pois o máximo alcance dende nós, que si somos unha administración pequeniña, con recursos limitados, pero sí que é verdade pois, que procuramos eso, que se expanda a nosa acción, e unha das cousas que temos é a financiación da rede de técnicos de normalización lingüística nos concellos, que eu entendo que teñen unha importantísima labor e que son profesionais pois, que contribúen moitísimo á dinamización e ao impulso da lingua no territorio. E, por outra parte, pois, estar atentas aos datos, á realidade da situación lingüística na provincia e ter moi de man traballar tamén cercanamente con aquelas entidades pois, que desenvolven o seu labor tamén na defensa dos dereitos lingüísticos e tamén no que é a promoción da lingua. Realmente, bueno, eu creo que se resumiría en escoitar, estar atentas e mantendida para colaborar. Sí, efectivamente, é un pouco a colaboración e todo o apoio que vos prestades. Bueno, por poñerlle así títulos tamén, vos colaborades, apoiades a Tiralle da Lingua, ao Correlingua, aos youtubeiros. Entón, digamos, esa sinerxia cos concellos vese refletida en actividades como esta, claro. Sí, efectivamente. Actividades tamén hai que decir que tamén teñen ese puntiño de estar alerta aos cambios a nivel social, que buscan a complicidade e encaixar tamén en formatos atractivos pois que realmente enganchen a xuventude para sumarse a producir e a crear e a participar en galego, claro. És seguidora habitual dos medios en galego? Sí, son, a ver, por varios motivos. Unha por convicción, porque entendo que crear información na nosa lingua implica tamén unha determinada mirada. As linguas están cheas de palabras feitas dende os povos e dende as persoas e os relatos que se fan nos medios en galego están feitos dende aquí. E tamén pois, dan pé a coñecer todo o que se fai e o que se move no noso territorio, que é moito e moi bo. Sí, no, unha lingua está viva, evoluciona cada día, neste, digamos, nesta nova época que vivimos, de novas tecnoloxías, de novos formatos, aí é onde tamén nacen novos xeitos de contar e de palabras novas, o que falábamos do streaming. Claro, é algo fundamental que departamentos como o teu que estean ao tanto de todo eso. Efectivamente. Para iso, insisto, creo que é moi importante termos a capacidade de comunicarnos, de relacionarnos e de escoitar tanto a xente que está a pé de territorio, a rede de normalizadores lingüísticos, que están moi en contacto con centros, con entidades, con asociacións e tamén con outras entidades pois que realmente temos xente que está moi ao tanto deses cambios, propostas moi creativas e que efectivamente enlazan moi ben con ese tipo de comunicación pois que na que hai que avanzar pois para que o que se produce en galego chegue a xente máis moza que realmente é a que vai a tirar e a impulsar polo futuro da lingua. Nesto xa dá a sensación de que sempre imos 3 meses atrás, non sabe unha palabra... A xente, si, os que estamos nesta xeración parece que temos que facer o esforzo de actualizarnos e poñernos ao tanto. Deixoche 30 segundos simplemente para que nos conte, xa que estamos na casa de Rosalía, que é o Premio Rosalía? Que é o Premio Rosalía? O Premio Rosalía, que me informei por aí, un premio para entidades, para persoas, para digamos, a difusión do galego. Hai, digamos, a posibilidade ata maio, creo, para presentar proxectos. Sí, a ver, se poden presentar, efectivamente, acabas de resumilo ti moi ben, agora mesmo está aberta a convocatoria, pódese consultar as bases e as propostas na página web da Diputación e, evidentemente, eu creo que é un recoñecemento importante e que de interese, bueno, pues que todas as persoas que se
se acheguen un pouco a información e o teñan en conta entidades e recoñecementos a título tamén persoal. Perfecto, pois así faremos. Moitísimas grazas, María, un placer, e se o ano que ven volvemos, contaremos contigo. Vale? Grazas, moi encantada de estar aquí. Boa tarde. Veña, igual. Continuamos, vou facer que beba un pouco porque non teño nada, pero bueno, fíxome coño de traer a cunca porque todos os americanos e Buena Fuente andan ca súa taza super tal, eu trago a miña cunquiña que hai que meter así os dedos dentro para que saiba. Nos continuamos e quero vos recordar que podedes mandar as vosas preguntas, os vosos comentarios, o que queirades, ainda que sexan malos, despois xa mirarei se os leo ou non, a redes sociais de Amega, Facebook, Twitter e YouTube. Debedes utilizar os cancelos Día dos Medios en Galego é moito que sachar, vale? Así que nada, nos continuamos con o noso programa e imos alá. A ver. Que pasa? Tanto falar de min, terei algo que dicir, non? Sí, bueno, non sei, pero... Perdoa, pero é que non sei quen és. Ti quen és? Como que non sabes quen son? Non? Son... A ver, teño másters, incluso algún comprado, pero son listo, pero adiviño non son. A lingua galega. Ti é a lingua galega? Son. É quen cho dixo? Pois miña nai, como a ti che puxo fede, non? Sí. Pois igual. Vai por Dios tamén. Pero, bueno, pues nada, se cho dixo tua nai, as nais hai que facer caso. Efectivamente. Por favor, o que digo a nai. Moi ben, bueno, se non é moito preguntar, perdón, porque xa que estou neste papel de entrevistador, que querías? Que se che perdeu? Que quedou unha tarde maravillosa? Home, pois darlle as grazas aos medios de comunicación que me utilizan. Digo eu, non, que menos. Que non son tantos e non o teñen tan fácil. Non, a verdade, nos ricos xa che digo eu que nos van facer. Pa xente que conoceu que traballa neles, xa che digo que non. Home, pois sí, a verdade é que é bo darlle as grazas que... Efectivamente. Ricos non se van facer. Non. Pero grazas a eles chegou a moitísima xente. E iso é importante a día de hoxe. Que, polo visto, no meu caso, en moitos casos, se podería considerar un peche perimetral. Sí, a verdade é que sí. Peche perimetral é confinamento, porque ti para determinadas franxas de poboación estás bastante confinada. Eu a xente nova prácticamente cada día escoito a menos falar en galego, bueno, pois dame un pouco de lástima. Iso é todo culpa do J Balvin e da Rosalía. De quen? De Rosalía? Sí, de Rosalía. Cuidadiño co que dis que estamos na súa casa. Home, hoxe non tan eles que deben de ir por aí de ponte, pero a ver o que dis, Estamos na casa de Rosalía. Na casa de Rosalía da Tratra? Non, na casa de Rosalía, adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos. Eu falo da que fai música, que Rosalía xa sei quen é, xa sei onde estamos. O que me refiro é que a xente moza, a día de hoxe, o único que fai é escoitar música en castelán e perrear en castelán, coa bonita música que temos en galego, sí ou non? Sí, estou de acordo, douche a razón, pero tamén se fai música dese estilo en galego, Sí. Sí, música... Home, non é perrear, que en galego sería canear ou cadelear ou facer o cadelo ou tal, pero tamén se fai. É moi bonita. Eu teño amigos que fan cousas realmente bonitas e... Sí, xa verás. Eu podería vela. Mira aí. Chanta aí. Viva Curros Enrique, cando lín os dous de sempre, coñecen a Castelao, campanas de basta, valeles, cando soio tocar, Rosalía sexy, e pondale treñen o galego, e os mundial. Viva Curros Enrique e Carlos Casares, viva as ollas novas, viva os cantares. Non teñas vergonza, falar galego non está mal. Vai dai, pasa cá.
colheita e feixe, caldeirada, peixe, son palabras que hai que usar máis. Oh, viva Curros Enríquez e Carlos Casares. Vivan as follas novas, vivan os cantares. Non teñas vergonza, fala galego, non estás mal. Vai dai, pasa cá, falar galego non está mal. Oh, oh, toma, xoba, xoba. Non está mal. Oh, oh, toma, toma. O galego é o mundial. Oh, viva Curros Enríquez e Carlos Casares. Viva as follas novas, viva os cantares. Non teñas vergonza, falar galego non está mal. Vai dai, pasa cá, falar galego non está mal. Oh, oh, toma, xoba, sácame, sácame. Oh, oh, toma, xoba, sácame, sácame. Sí, señor, non contaba eu con isto. Que me dis? Gustouche? Moito. Maravilla, Sí, sí, creo que hasta o vou utilizar para un dos meus TikToks. Pois a mí encantaríame, gustaríame moito se ti puideses facer TikToks. É porque non podo facer TikToks. Non podes facer TikToks porque... Mira a noticia. Mira, TikTok rexeita unha campaña publicitaria da Xunta por estar en galego. Pois non sabía eu disto. Pois sí, é o que hai. Pero tamén che digo unha cousa. Que? Isto que nos di é o mesmo que dixeches ti fai un anaquiño. Que temos moito que sachar. Hai que sachar, Hai que sachar. moito que sachar. Moito. Xa non digo darlle calegoña a algún na cabeza. Eso a mellor quedas demais. Por favor, non sei do TikTok se están vendo isto, pero bueno, no, violencia xusta, pero non, hai moito que sachar. No momento en que poidas empezar a facer TikToks ou teñas esa posibilidade de que os vas facer, de que nos vas falar? Pois mira, estiven pensando que xa que hoxe é o Día dos Medios en galego, bueno, celebramos o Día dos Medios en galego, podo dedicarlle un TikTok aos xornalistas e ás xornalistas. Home, está ben que algún e algunha teñen moita faltiña, é moito meter a pata, é moito meter a pata. A zoca, meten a zoca. Como acabas de facelo ti agora, sí. Bueno, eso, metemos a zoca. Refíreste, supoño, tamén a chea de bulos e fake news que soltan pola auquiña e todas esas cousas, non? Sí, trolas, mentiras, contos, quererás decir tamén. Bueno, claro, sí, ten razón. Non, pero estou segurísima de que os meus queridos medios en galego fan unha información veraz, seria, achegada ao pobo, con temas que lle interesan, pero, de vez en cando, é normal, meten a zoca, porque non é a primeira vez que escoito pola radio, por exemplo, dicir noraboa, no cando de dicir en hora boa. En hora boa, que mira que fácil é de recordar. Sí, igual o dir rápido, en hora boa, pero non, sí. En hora boa, ou parabéns. Ou parabéns. Efectivamente. Ou na televisión, que tamén escoito moito gracias, que sería grazas. Xa levamos unha temporadiña con grazas, xa debía estar... Está pasado de leva moda. casi tanto tempo como o luar, o grazas, así que xa podíamos a facernos a él. Efectivamente. Grazas ou graciñas, que tamén queda moi riquiño, ese feito pequeniño, graciñas, que dá para todos e para todas. E logo, por exemplo, últimamente nos titulares falase moito dunha tal cuarentena, que aquí temos cuarentenas, con os ben abertas. Pois non estaría nada de máis que lle fixéramos unha visita a algunha xornalista, e sen ser xornalistas, xente con certa influencia, non quero dar nomes, pero bueno, vénseme á cabeza un nome que empeza por A e acaba por Alberto Núñez Feijóo. Non quero dar nomes, vale, pero claro, ese señor presidente do goberno galego, con certa responsabilidade, andan os pronomes abaneando, venche un pronome de chantada e aparece... Hai que... Pero bueno, pásate por aí, dalle un toquiño a Feijóo e toda esta xente non sei, que máis? De que máis podemos falar? Pois non sei.
Mira, por exemplo, comentarche que fai pouco estive en algo enferma. Tu eches algo enferma? Sí. Pois eu Non foi nada do COVID, Eu vexo boa cara. Ves moi boa Sí, cara? eu vexo boa cara. Pois moitas grazas. Sí, vexo moi boa cara. Non sei por que está... Pero por que dixo de enferma? Porque ás veces parece que vou recuperar, pero volvo a estar enferma sempre. Aló? Resulta que, por exemplo, imagínate, outro día houve un xuizo e non aparezo por ningún lado. Creo que por aquí teñen un titular que xo trouxen preparado. Mira, o galego, unha lingua estranxeira nos xulgados. Non se emprega, só se emprega no 1% dos procesos. Mira se estou mala, enferma, que hasta non vexo a mira a idade que teño. Así que nos xulgados non se emprega o galego. No 1%. No 1%. Nada, basicamente. Delinquimos en galego tamén, quero dicir, eu digo yo aos xuíces que hai delincuentes de todos os idiomas, así que eles tamén podían facer o esforzo para xulgarnos en galego. Podría ser interesante, pues sí. A verdade que... Ou, por exemplo, tamén pasa que agora empezaron a dar os resultados das PCRs, Sí. pero escríbenme mal. É que poñen. Pois poñen, por exemplo, empezan xa bonito, fuerte, din, se informa que acaba de recibir o resultado da que dou... Se informa. Se informa. Son moito eses foron a mesma escola que Feijóo. Efectivamente, bailando muiñeiras están os... Sabes o que pasa? É que hai moita xente que cando ve PCR tolea un pouco. Por qué? Porque o PCR galego é outro. Polvo, churrasco e ribeiro. Entón, claro, a xente temblan os dediños nas teclas. Pero, bueno. Pois mira, nada, eu non sei, claro, o que vexo é que estás ao mellor falta logo de cariño. Bueno, non sabes ti canto. Sí. Estiven pensando en facerme Tinder e todo. Métete a youtubeira. A YouTube? Sí, home, claro. E ti crees que tería eso? Sí, home, sí, claro que sí. Bueno, eu que sei, ao final unha pensa en moitas cousas, como chegar á xente para que me falen, para que unha volvese tola. O importante é que me falen, se ou non. Bueno, Eso é importante. Pois xa Eso é estaría. importante. Bueno, pois mira, non temos moitísimo máis tempo. Eu agradezo que viñeras. Moitísimas grazas. Que teñas saúde. A saúde é o máis importante. Vale? Dixo Amancio Ortega. Sin saúde non imos a ningún sitio. E nada, cando queiras, ves que para ti estamos na sempre. casa. Vale? Así dures 1000 primaveras máis. O galla que sí. Darlles grazas aos medios en galego, outra vez, pola grandísima labor de divulgación que están facendo, e vémonos para a próxima. Claro que sí. Veña, Vico. Marcha que teño que marchar. Chao. Chao, chao. Que hai, meu? Como estás? Pois nada, ímolo levando. Agora que ven o bon tempo e que podemos sair algo, pois millor. E ti que, como vai o proxecto este no que andas metido? Que me contaras aí atrás. O de agora.gal? Pois xusto estamos para sair. Non era sen tempo, iches. De feito, ando che agora na web revisando os últimos retoques. Que guai, tío. Ainda que tampouco me lembro moito de que é o tema, se che son sincero. Sei que é como outro medio en galego ou algo así. É que non é outro medio en galego. Se cando entres me dis que é outro medio máis, fechamos chiringuito. A ver, contamelo. Técnicamente non é un medio como tal. É un agregador e distribuidor de contidos digitais, en galego. Que hai a hostia de proxectos superinteresantes por aquí, divertidos, útiles, e nós queremos aproveitar o que se fai, que é moito, é moi bo, e recollelo, sen moitas máis pretensións. Pop para divertirse, que decían as Ataques Campe. Bueno, estou un pouco como estaba. Non sei se me podes contar máis. A ver, como che explico? Que queres mirar que facer de comer? Pois tes un lote de receitas de blogs de aquí. Que xa que vas cociñar para uns días che cunde saber como ven o tempo? Pois aí tes os datos. Ou da COVID. A ver a portada, pa ti, que estás feito un gamer. Que queres ler sobre o último en videoxogos? Aí o temos, en destacados.
E todo en galego, claro. Non sei, se agora Puntogal fose unha persoa, sería como ese amigo espabilado e riquiño que sempre está disposto a axudar. Carai, canta cousa. E todo iso que tedes de onde sae? Porque, home, vos non o escribiredes todos, imagino. No, é que proxectos superpotentes. Ante que nos puxemos con isto, non coñecíamos a metade. No tema dos blogs e dos medios culturais, por exemplo, pois igual o que falta é un poquinho de cohesión, como había no blog do Millo, lembras? E algo de proxección tamén. Xa sabes como traballa Google se escribes en galego. E nada, iso é o que queremos aportar. Vale, xa vou pillando. Contra, pois, moi boas trazas, non? Oxalá vos vaya moi ben e a ver se encontrades ese espazo que buscades. Home, non sei, espazo tendo que haber. Hai quen quere contar e hai quen quere que lle conten. Ao final nos estamos aí para axudar a facer o camiño. Mira, antes de ter nada, só con esta idea xuntamos máis de 30 proxectos e temos case 100 suscriptores. E o ben que nos foi con Pod Galego anímanos bastante. Quen sabe, igual daqui a algún tempo nos botamos ao vídeo tamén. Ao final, isto é un experimento. Buah, que pasada, cando dis que saídes? O domingo pola tarde teño que cociñar. Igual lle boto un ollo, claro. Ti quedaches co das recetas e o carallo. Pois xusto queríamos sair o domingo, pero non demos feito. Estamos a puntiño, vouche contando. Perfecto, pois imos falando logo. Veña, vou seguir con isto. Abur meu. Adeus. Pois o que acabades de ver é unha especie de videopresentación dun novo proxecto duns colegas que se fan chamar Agora.gal, unha web de medios en galego que está aí a piques de ver a luz, digamos que en breve sairán de contas. Esperemos que lle den as contas porque son moi necesarios. Plataformas que difundan os nosos medios, cantas máis mellor. Longa vida a Agora.gal e agora longa vida a este programa, o que pasa que o tempo cómenos, que diría Haile Gebrselassie. Así que imos co último convidado desta tarde. El traballa en Radio Estrada, é membro socio e membro de Amega tamén. Recibamos con moita música e un forte aplauso a Pablo García Chichas. Agora sí, agora con todos vos, Pablo García Chichas, que tal, Chichas, como estás? Moi boas tardes, ben. E ti que tal? Xa rematando, non? Xa acabando. Ainda que pasoume, Dios, rapidísimo, estaría aquí outras 3 horas, sobre todo con xente como vos, para, bueno, pues, para falar do que víamos falar hoxe, non? Do galego e do galego nos medios, porque sodes da resistencia. Como levades? Cada vez máis. Cada vez máis, sí. Millor tamén. Sí, sí. Bueno, en principio, dar as gracias, antes de nada, ao secretario xeral de Política Lingüística e tamén á Deputación da Coruña, a deputada por achegarse, por apoiar dende o principio, porque dende o primeiro día dos medios en galego, tanto a Deputación da Coruña como a Secretaría Xeral estiveron apoiando, tamén a Casa de Rosalía por cedernos este espazo a ver se Rosalía non se inspira aos medios en galego para seguir adiante. Comentar que dende hoxe xa se pode decir que a Amega, Asociación de Medios en Galego, é amigo protector da Casa de Rosalía, colaboraremos tamén con eles, e, bueno, aquí estamos para, como diste, longa vida aos medios en galego, e seguir adiante cada vez máis e cada vez máis necesarios tamén, non? Efectivamente, non? É que Rosalía nos garde, nos inspire,
Bueno, xa ela foi visionaria, non? Nese verso longas noites de luar, ou como era? Non me acordo, algo de luar decía e ao final acertou, o cabrón. Estás co luar, aí, estás aí... Home, as cousas que duran moito acabanse convertendo nunha obsesión. Contanos, por que facer xornalismo en galego? Bueno, o xornalismo en galego é cada vez máis necesario, vímolo durante a pandemia tamén, non? Que a xente a quen recurría era aos medios en galego. Son medios veraces, plurais, non? E a xente xa non só para recibir a información, senón tamén moitas veces cando os teléfonos dos Sergas estaban colapsados, por exemplo, poñíanse en contacto con nós para saber como poder ter acceso ás menciñas, se debían ir ao centro de saúde ou directamente á farmacia, como tiñan que facer para esas pensións do estranxeiro, para mandar as fes de vida, se había prórrogas, se non. Os medios en galego son necesarios pola proximidade, sobre todo porque esa información veraz é necesaria a pluralidade, pero que sexa bidireccional, vale? Que non haxa só unha dirección, que non veñan xa un punto de vista dado, non? Que haxa pluralidade neses puntos de vista e, por exemplo, durante o proceso en Cataluña, a nós estaban nos bombardeando que había moitísimas empresas que estaban deixando Cataluña. Pero cantas empresas están deixando Galicia? Todos os días, non? As empresas galegas parecen como os ciclistas, atopan refuxio en Portugal, non? Entón, aquí en Galicia tamén están pasando cousas. Os galegos teñenas que saber, pero tamén se ten que saber fora. E quen fai eso? Pois o xornalismo galego, os medios en galego, están aí a pé de rúa, non? Por exemplo, o paritorio de Verín. Nos agora estamos cas eleccións na Comunidade de Madrid, estamos tamén ca moción de censura e os tránsfugas de Murcia, non? E hecho dicir, non, levamos unha semana como que... Pero que pasa na Diputación de Ourense? Efectivamente. Que pasa no Concello de Ourense? Que pasa cos traballadores da Alcoa, cos de Ence? Que pasa ca plataforma de enfermeiras en Loita? Que pasa co consorcio galego, que agora tamén están reclamando os seus dereitos? Quen informa deso? Pescanova e Gloria Lago, que pasa con Abel Caballero, todos os días che dá un titular, eso hai no que contar. Quen informa deso, non? Eso te pode contar nós, efectivamente. É o que dicías antes, que me parecía fantástico e útil, porque ao final a palabra medio ven sendo algo útil, non? É un medio de comunicación, é o do servizo público, non? De moita xente que vos chamaba, que vos preguntaba como facemos isto, onde nos vacinamos, onde temos que recorrer, eso pareceme fundamental. Así que, quero dicir, o voso, digamos, o voso rego, non? O voso sachar diario, basicamente é iso, non? É falar do que nos pasa a nós, para nós e tamén para os demais. Claro. Que aquí temos moitas cousas que exportar, a parte do pulpo, churrasco e albariño, non? Temos, xa, indo ao gastronómico, pois hai sidras, hai diferentes viños, hai moitas elaboracións que non teñen visibilidade. Nos medios en galego sí que se lle está dando visibilidade. Hai tecnoloxía, hai videoxogos, temos de todo. E a xente, os galegos teñen que saber, pero tamén fora teñen que coñecer o que hai en Galicia. Efectivamente. Que non só sexa Franco e Rajoy, temos máis cousas. Temos máis cousas. Temos máis cousas. Pero, bueno, nada, comentábamos antes a xente que nos quixese mandar preguntas e comentarios, un pouco o que lles apetecese e tal. Os malos xa os filtrei eu, xa quedaron alá, e os vos, pois, son vos, non? Dame licor, me dinos que parabéns. Esta quero xa redirixir a ti, porque que pasa eu, pregúntanos que opina de los medios de plataformas como Twitch. Pois a ver, actualmente o que está habendo é unha revolución no audiovisual en xeral e nos medios de comunicación tamén, non? Aparecen moitísimas plataformas, Twitch non só é para os medios de comunicación, cada vez está sendo tamén máis para o que son diferentes productoras de contidos, non? De audiovisuais, sí. Efectivamente. Houve unha mezcla aí atrás entre o que ven sendo contidos audiovisuais e medios de comunicación. Agora parece que se volva a segmentar outra vez, non? Hai medios máis xeralistas e hai outros máis específicos, máis segmentados, como é o caso das plataformas que se están indo a Twitch.
Twitch é un medio para chegar á xente máis nova. A Asociación de Medios en Galego ten que estar ca xente máis nova porque é o futuro. Entón, parecenos genial que haxa tanta pluralidade e que nos podamos estar aí. Sí, e tamén un pouco a delgada liña vermella de que co gallo de que apareceron todo este tipo de soportes, de plataformas, xa tamén outras entidades de carácter público, por exemplo, a nosa televisión, a nosa radio, tamén xa digan, bueno, vamos a deixar, porque xa para que a xente nova xa non contamos. Eu creo que aí a propia tele debería engancharse a ese tren e que é todo o contrario, non é unha ameaza, non é algo a desbotar, senón que é unha oportunidade de posicionarse, de estar aí e de chegar a outro público que os rapaces hoxe en día os contidos consúmenos a través do móvil ou a través da tablet. Non lle digas a un chaval que se poña a ver a televisión porque, olvídate, é que na televisión o único que hai son informativos. Non entenden o que é unha televisión, unha canle en liña habitual, hai que andar cos tempos. Pero con tele ou con Twitch ou con TikTok ou con María Santísima, como diría Villaray, o que hai que escoitar é sempre a radio, porque a radio ao final está aí, é a nosa banda sonora, é todos os días de 6 a 8 ou de 8 a 10, que ti non madrugas tanto, de 8 a 10, escoitades a Pablo García Chichas en Radio Estrada e ídelo pasar en grande. Moitísimas grazas, Pablo, por vir, e nada, seguiremos sachando. Moi ben, é o que nos queda, sachar e tirar para adiante, e grazas a ti polo traballo que estás a facer hoxe. Unha aperta. Cuídate. Por que son importantes os medios de comunicación na súa lingua e que ten un problema, evidentemente. Entón, o único que podo decir é desexar e dar bozazos para que nun futuro próximo non teñamos que formular unha cuestión así. Como persoa galegofalante, considero que o galego aínda está moi pouco presente en determinados ámbitos da vida. Estaría moi ben que en todo que as noticias que buscamos, calquera información, que tuveramos máis acceso a medios de comunicación escritos en galego, iso por suposto. Así que esa sensación que sentes cando estás lendo unha noticia en galego sobre un tema interesante do ámbito que sexa máis próximo ou máis lonxano, pois eu quero que se estenda, que se repita máis frecuentemente. E mesmo non as noticias que me poden interesar a min, senón as noticias que lle poden interesar á mocidade, non? Así que sí, aínda hai traballo feito, evidentemente, pero aínda queda moito por facer e por escribir, claro. Así que sí, sen dúbida, é importantísimo e quero máis. A existencia de medios en galego é necesaria non só para que a nosa lingua se poida desenvolver de maneira normal e natural, non só para que os homes e mulleres de Galicia poidan recibir educación, formación e información na súa lingua, senón, sobre todo, porque construir coa nosa cultura a nosa propia comunicación é facer país. Moi boas, son Isi, e quero mandar un bico moi grande a toda a xente que fala galego. Pa que? Pa que todos os medios de comunicación sean en galego e nunca perdamos a lingua dos nosos antepasados. Sempre en gallego. Son María Lado.
E a razón pola que creo que debemos ter medios de comunicación na nosa lingua é porque creo que debemos normalizala e dignificala tendo acceso a todo tipo de contidos nela. É moi importante o traballo que fan os medios de comunicación, porque ao final son os que son capaces de chegar a todas partes, a todos os estratos sociais, ás vilas, ás cidades, ás aldeas, os que se meten cada día nas casas de todas as persoas e que serven como referentes dos que estas toman todo tipo de información, non? Un pouco o que din os medios, pois sabemos que moitas veces vai a misa. E é por iso que desde as institucións debería facerse un traballo moi importante para incentivar que todos os medios de comunicación, a lo menos os que son aquí, os que están en Galicia, que desenvolvan o seu día a día, ou a lo menos a maior parte da súa información na nosa lingua, que a traten cun maior agarimo. E por iso é tan importante que lle deamos o peso e a importancia que ten que haxa certos medios de comunicación que sí elixan a nosa lingua para as súas comunicacións, eternamente agradecidas. Non solamente son necesarios, senón que hai que promovelos, porque, por desgracia, pouco a pouco estamos vendo como o noso idioma vai desaparecendo de todos os ámbitos e mesmo a xente vai deixando de falar. É triste ter que estar facéndose esa pregunta no 2021. Pero tamén hai que ter en conta que a maioría das axudas que a nosa Xunta de Galicia dá para os medios, o 89% son para medios en castelán. Solamente o 11% son para medios en galegos. Isto xa di de por sí como está o percal. Así que é cuestión de todos promover, facer e consumir medios en galego. Esperemos que non haxa que volver a facerse nunca máis esta pregunta, porque preguntar por que son necesarios os medios en galego, a verdade é que doi un pouco. Son necesarios os medios de comunicación en galego polas mesmas razóns que necesitamos a literatura, o cine, o teatro, a música e calquera outra manifestación na nosa lingua, para normalizala, dignificala, defendela e difundila. Porque a lingua é o patrimonio máis importante que temos en Galicia, porque é o único que nos peculiariza como nación. Por iso, e por outras moitas razóns de compromiso con nosa supervivencia lingüística e cultural, onde a comunicación xoga un papel trascendente, necesitamos medios en galego. Pois xa vedes que necesario son os medios, os nosos medios, os medios en galego, que é necesario o galego para nos comunicarnos. Grazas a toda a xente que participou neste vídeo. Chegou o momento da despedida, é o momento de dar as grazas, así que moitísimas grazas á Casa Museo Rosalía, grazas á nosa banda, moitísimas grazas, chavales, grazas a Lidia Veiga por ser a nosa lingua galega tan particular e tan especial. Sórtenos, mestre Mateo, isto é así en petit comité. Grazas á Secretaría Xeral de Política Lingüística, á Deputación da Coruña, e grazas a todo o mundo que traballou e fixo posible todo isto. Grazas sobre todo á Mega. Nada, se non puidestes conectarvos ou vos conectastes tarde, non vos preocupedes, porque mañá en Nós Televisión ídelo poder ver a partir das 9:30, e se non, escoitalo pola radio o luns ás 6 da tarde. Vale, ou se sodes de chantada, pois dura ao longo da semana que ven. Nada, eu pola miña parte tamén dar as grazas por convidarme a presentar este evento. Foi un auténtico prazer, repetirei sempre que irades, así que aquí metedes para o que sexa, e ata o ano que ven, ata o próximo día dos medios en galego, que esperemos facelos en máscara, sen streaming ou fluxo de información multimedia. Perdón, que, claro, os cámaras teñen que traballar, que carallo. Pois streaming tamén, pero con máis xente, vale? Así ganamos todos. Moitísimas grazas, de verdad, e non quero despedirme sen dicir, rapaces, rapazas, queda moito que sachar.